Foi un partido moi completo do equipo, onde competiu moi ben durante os 90 minutos, con momentos de bo xogo, con momentos nos que nos tocou sufrir, pero creo que, como éramos todos conscientes de que enfrente tiñamos un gran rival, pois dimos un gran nivel e creo que estuvemos acertados en certos momentos para poder levarnos os 3 puntos. Controlado, creo que estuvo en gran parte do partido, non? Pero tamén é certo que sobre todo nos primeiros 10-12 minutos do segundo tempo o Leganés B estaba moito mellor que nós. Os últimos 10 minutos de partido, sufrimos, non? Porque tuvemos a opción de facer un 3, non o fixemos, entonces colgaron moito balón á área, moita xente por diante de balón, non está de todo controlado, ainda que defensivamente non pasas grandes apuros, pero sabes que hai talento suficiente enfrente como para nunha situación pois que che empataran e perder 2 puntos, non? Pero sí que en términos xerais sí que estou contento do control que tuvemos do partido, non? É que a veces foi con balón, a veces foi sin el, pero sempre moi metidos e tendo moi claro o que queríamos facer. Chegou e creo que ademais o gol nos fixo ben, depois tivemos un par de opcións para facer 0-2, creo que desde o minuto 30 que fixemos o gol hasta o descanso estuvemos francamente ben, porque o equipo lle deu pois ese plus de confianza que eu falaba e que pedía, non? De verse co marcador a favor, e creo que eso lle deu moi ben e que o xestionamos ben hasta o descanso. Despois é certo que eles modificaron cousas no descanso, estuveron millor, nós tamén tuvemos que facer cambios a raíz do gol deles para equilibrar un poquinho máis o equipo e ter máis salida por fora. O conseguimos, non? Sobre todo con Yelko pola izquierda. Fixemos o 1-2, depois sí que xa, cambios para controlar un pouco os tempos de partido, para ralentizar un pouco pois ese ritmo alto que eles lle imprimen ao partido, e creo que estuvemos ben. Temos que facer un cambio pola mañán no propio hotel, non? Porque Agulló, que viaxou con algunha molestia, non se vía ben, entonces, tiñamos 2 planes de partido, un con el, outro sin el, ao final non pudo xogar, o equipo adaptouse igual, cambiamos o sistema, estuvemos ben con el. No descanso, como Cabafe e Blas, os dous futbolistas defensivos do perfil dereito, tiñan tarxeta amarilla, pois pensei que, aínda que Agulló non estuvera ao 100%, era mellor el sin tarxeta, non? Que poder quedarnos en inferioridade outra vez. Creo que fixo un bo esforzo e que estuvo ben. Pois todos os que entraron aportaron moito, non? Remeseiro nos dou un poquinho máis de claridade en 3 cuartos de campo, Yelko nos dou moita profundidade, Boedo nos dou moito traballo, asumiu moito protagonismo co balón, non? Cando estábamos casi en inferioridade, porque Brais se lesionara, estaba prácticamente de dianteiro, e Lamelas nos últimos minutos tamén nos deu moito traballo despois en banda izquierda, non? É algo que comento moitas veces co equipo, non? Cando todos están a ese nivel, somos unha plantilla moi competitiva, que ten moitas variantes, e o que se necesita é que todo o mundo este enchufado e preparado, non? Eu todo o que nos rodea non podo xestionar, non? Son un adestrador que yo digo sempre aos meus equipos, que miro moi pouco a clasificación hasta que non van 10, 12 xornadas, non? Porque todo dá moitos cambios, porque hai moita igualdade tamén en esta liga, e porque se te ves abaixo e estás pendiente solo deso, vas a traballar demasiado apurado, e se agora, porque estás un pouco máis arriba, te relaxas, pois tampouco é boa cousa, non? Así que o que tratamos é manter unha línea de traballo. Estou moi contento como traballa o equipo. Levamos 7 partidos, solo perdemos o primeiro, aí creo que hai moitas cousas positivas por valorar, pero temos que seguir medrando, temos que seguir millorando como equipo. Despois a clasificación, xa habrá tempo de mirala, de distancias, de resultados, pero creo que agora se trata de progresar e de ir medrando, non? Como equipo medras cas vitorias, pero tamén medras co xogo, non? Co que queres facer e que se vexa reflexado no campo. Sí, a ver, sobre todo nos últimos minutos de partido, pero xa é difícil, estábamos cansados, Brais xa veu agotar aos cambios e tiña un problema muscular e se puxo de dianteiro, non? Tuvo que facer Yelko de lateral. En todo ese contexto, máis o que apreta o rival, tal é difícil manter ese. Claro que nos gustaría defender mellor, sobre todo tendo balón, que teñas máis tempo, que non sufras tanto. É un paso máis que temos que ir dando, pero mentras o equipo competiu ben, agarrouse un pouco a
a situación, sabendo que eran 3 puntos importantísimos para nós, sobre todo por donde eran, por como eran, despois de que nos empataran, seguimos buscando a portería rival. Bueno, entonces está claro que é un pequeno pero non creo que sexa o momento, non, de enfocar, sí, de xestionar eses momentos, eses minutos finales de partido, pero creo que é o momento de resaltar o bo traballo de todo o equipo, non? Cando pola mañá Agulló fixo a proba, bueno, non se vía ao 100%, preferí non arriscar con un futbolista que non este ao 100%, ainda que sexa importante para nós. Xa faláramos no hotel de que en caso de que non xogara íbamos a manexar outro dibuxo, salimos con 3 centrales, bueno, despois por dentro quería que Uzal, que nos dá moitísimo traballo, moito equilibrio defensivo, pois non lo dera en este partido que era vital, e por fora, pois traballar con Blas e con Brais, non, que defensivamente nos iban a ter controlados os extremos do Leganés, non? Bueno, despois con Carlos na media punta buscábamos que nos dera esa pausa, ese pase por diante para conectar con 2 dianteiros que fixeron un gran traballo, que non estuveron fixos, non, sino que deron moita mobilidade, como Escobar e Cano, que participaron nos goles, que nos deron moito traballo tamén sin balón. Bueno, era equilibrar un pouco o equipo, facelo moi forte por dentro, defender o ancho con 5 en algún momento. Funcionou na primeira parte, na segunda creo que o Leganés se deu conta e cambiou, entonces nós tamén tuvemos que volver a cambiar, pasamos a xogar 4-2-3-1. Bueno, eu creo que o que falábamos, a profundidade non é só de nome, sino de as variantes que che pode dar, das posibilidades que che dá que haxa futbolistas que manexen varias posicións. Bueno, estaba pensado como plan B, tuvo que ser o A polo de Agulló e o B pasou a ser o A. Bueno, pois é parte da riqueza táctica que creo que ten este equipo, non? Bueno, tuvemos un par de transicións deles que nos correron demasiado para xogar fora da casa, non? Creo que, bueno, a veces por o propio espírito noso de querer ir a buscar a portería rival, pero en líneas xerais estou moi contento, sobre todo a última media hora de partido nos puxemos un 2, por momentos tuvemos que defender moi replegados, pero defendemos moi ben a área, non? Permitindo a veces centros, pero defendendo ben a área, sin deixar de mirar a portería rival, non? Salvo os últimos 10 minutos, entonces, bueno, estou contento porque o equipo fixo un gran esforzo defensivo, un gran esforzo físico, un equipo que ten un ritmo de xogo altísimo como é o Leganés B. Bueno, un día para sacar conclusións positivas, quedarse co bo, corrixir o pouco malo que houve e pensar no seguinte. Os goles é importante que cheguen, está claro que cando os fan os dianteiros sabes que ganan en confianza, está moi ben, pero bueno, no gol de Escobar hai que darse con toda unha xogada colectiva, non? No gol de Yelko, pois con un balón posto por Remeseiro, un bo remate de Carlos, con unha gran parada de Víctores ese remate de Yelko. Ao final, eu sei que por dianteiros é importante, pero cando a mí me gustan os equipos onde varios xogadores poden facer gol, non depender de un momento de inspiración ou dun futbolista nada máis ou de 2. Bueno, creo que hai que quedarse sempre co traballo colectivo. Hoxe un día de análisis e de recuperación para algúns, de traballo para outros, de disfrutar un pouco dos 3 puntos. Mañán descansamos e a partir de mañán pois a preparar Palencia, pois eso, como se non houbera mañán, non? Aí temos que pensar xa no seguinte partido, olvidarnos desto e quedarnos co bo nada máis, corrixir o malo e pensar en gañar outra vez na casa. Sí, disfrutar sempre, hai que disfrutar do camiño andado, non é doado. Repito, para min ten mérito que está facendo o equipo, pero hai que exigirlle máis porque creo que aínda podemos medrar, non hai que virse arriba, hai que ter os pés no chan, ser ambiciosos, pero ser humildes, sabendo que en esta liña vamos a seguir ben.